boas, queridos ointes. Creo que me estás escoitando. Sí. Porque ahora mesmo creo que teño un petateo que non me escoito nin eu mesmo. Pero aquí estamos de volta. Estamos en De Parola. Que non foi sen tempo. Que non foi sen Como tempo. sempre hai que dicir. Foi sen tempo, ahora estamos presencialmente. Cun equipo renovado. Creo que nunca tivemos unha... Totalmente con un equipo de producción, Un equipo de realización, producción está impresionante. Impresionante. Creo que hai poucos programas en galego ahora mesmo podcast. Imos decir ningún. Quito de poucos. Imos decir Quito de poucos. ningún. Quito de poucos. Ni sequera o Té con Gotas, que é un dos top, Probablemente. probablemente, que Probablemente. teña o equipo Nós que temos ahora. calidade? Non. Pero medios técnicos. Calidade periodística temos, efectivamente, como dime o compañeiro, non. Pero medios técnicos temos ahora E los cuartos, e los cuartos. E los cuartos. Bueno, e ahora o Patreon está ao chegar, non vos preocupedes. E o OnlyFans. E o? E o OnlyFans tamén. E o OnlyFans tamén, efectivamente. E outra cousa máis. Sí. Imos facer O que? un TikTok de Parola. Imos facer un TikTok de parola. Imos facer un TikTok de Parola. E facer contido que dé moitísima rabia. Sí, moitísima rabia. Facer Eu contido, temos que arreglar eso. Temos que arreglar o TikTok galego porque é moi No, Galicia chove moito, ai, como somos os galegos. Ai, vacas está galloso Sí, tamén. a verdad, puta merda, Puta merda. Nada. Eso Nada. non ten cabida no Gali TikTok futuro. Será outro tema, será outra cousa. E Outro nós cantar. seremos os pioneiros deso. As vanguardas. As vanguardas do TikTok do Galicia. TikTok galego. Claro que sí. Así que, espera, vou ir quitando isto porque... Hai que ir a modo porque claro, ahora hai que fer as cousas. Claro, Hai que fer as cousas a modiño porque isto vai, non é? Sí, Isto é como a quen vai ao Carrefour. O Carrefour, bueno, o que ti queiras, vamos, como se queres ir ao Claudio. Tes Se queres ir ao libertad de decisión, Claro, tes, non, a ir ao claro. comercio, sí. E ti chegas ali e dirme, ponme 400 gramos de queixo Larsa. E así cho poñe en taca. En taco, pois así imos fernos agora. Efectivamente, en taco, porque non é que vos pidades, que tamén, sino que nós imos facer as cousas, pois como non facíamos antes, que era facer un programa e esperar a que aquí el señor Iván, pois... Axilizar, non? Axilizar o tema. Sacar como chope... Axudar a axilizar e a sacar máis programas. En principio... En principio a intención é esa. É a idea. Outra cosa é que funcione. Claro. Pero bueno. E eso... Pero veixote moi... Moi acalorado. moi... Ui, que a gusto estou. Eu estou moi ben. E con todas as medidas, entón isto vou no quitar porque a verdade estábame estábame suando o bigote. A xente que pensa no xa... Bueno, creo que xa temos unha certa seguridade. A máis que non se pode estar sempre seguro de que non se vai pillar o tema. Non. O COVID. Pero bueno, a COVID. Si estás dicindo que non manteñen distancia de seguridade, tranquilos, está todo ben, está todo controlado, non temos aquí público, nunca tivemos, nós somos un programa COVID responsable, pandemial, COVID friendly. COVID friendly. COVID friendly. Que bueno, al final que según nestes tempos é o que máis se valora, é o que a máis se valora. tranquilidade. Efectivamente. Nos seguintes programas falaremos de todo o que temos atrasado. Quedaron 2 programas en editar. Que dous programas? De que 2 programas, efectivamente. Que 2 programas? Temos pendente xogar ao LOL, que non curiosamente non nos nunca xogamos. fixemos, é verdade, sí. Bueno, cousiñas. Bueno. Ahora falando en serio, a xente que non saiu neses programas. Sí, bueno, unhas disculpas. Unhas disculpas temos que dicir a Eduardo e a Marcos. Efectivamente. Que xa volverán ter a oportunidade de sair. Sí, por suposto. Con tempo. Tamén traemos novas seccións. Ajá. Unha delas é que debería estar facendo eu solo ahora, pero estamos de pero a ver, de inicio, claro. E eu quero dar o pistoletazo de salida cunha sección túa que virá despois. Sí. Tes túa escaleta, estamos aquí... É que todo perfecto, Toda a música cousa dele, eu levo o vídeo... Bueno. Credes que hai alguén traballando detrás que teña algún sueldo? Non. Pero ni falta que fai. O primeiro sueldo será para nós. Punto. Efectivamente. Entendemos. Entón, pois eso, que nestes programas falaremos de todo o que levamos atrasado, todo o que pasou dende que en abril subimos o segundo programa de Estado de Parola. Que non foi pouco. Subir 2 nesa situación. Non foi pouco. E todo o que ten pasado en Dentón, que tampouco foi pouco. Que tampouco foi pouco, tampouco dame a mí no nariz que o que queda de 2020 ainda vai ser cheira algo, non? Cheira algo. Están dicindo, oxalá chegue 2021, como si o tempo entendese de fraccións a partir do 1 de xaneiro que cando mude a entropía do universo cando colla a folliña do calendario rasca de pero que COVID.
Que COVID? Que Que nada. problemática, que crise económica, que desgracia. Os estragos que está facendo o COVID, os estragos que está facendo Jácome e Baltar, os estragos que está facendo Feijóo, as eleccións galegas, todo isto comentarémolo. Se todo vai ben, creo que teremos unha sección cun compañeiro, un invitado que xa desvelaremos. Ajá. Ao seu día Cebo cando ben, cando se concrete, Aí. pero vai estar interesante. E nós pois xa levamos 5 minutos, vamos a darlle a seguinte sección que é a barallada estándar, tamén É con musiquiña nova, como musiquiña Con nova. musiquiña nova. Eso xa eres tú encargado. Así que Bueno, a ver, un pouquiño nervioso sí que estou, estás nervioso. Si, estou de que moi ahora tes que nervioso. lanzar a música en Estou canto moi eu diga nervioso. Claro, é que efectivamente é un que problema. nos vindeiros un segundos problema dou a realmente. entrada a nova temporada terceira, que poderíamos, según nos podíamos estar xa na sexta, pero a temporada Pero a terceira, terceira é a boa, sí, É a boa. Temos os medios, temos os medios, temos o as contido, ganas. o ano deunos chicha. Sí, efectivamente. Se non facemos cosas é porque non queremos, Efectivamente. Así que, mira o meu dedo onde vai. O meu dedo vai... comeza a temporada 3 de De Parola. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas, Jaco? Jácome, sí. Ah, muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo que lo primero. Vamos a contratar a orquesta e que vayan tomar un pincho. Tú flipas, nena, tú flipas. ¡Te tiño que decir! Equivoco. Ahora estamos entrando, que estamos aclimatándonos, que quitei os micros sí, para sí, que entrada. claro. Xa está. Ahora sí, se non me equivoco, podemos afirmar que temos unha tremenda sintonía. É unha sintonía. A xente xa dirá, pois non é unha merda. Pois non sei entendo que, que di ao final. Bueno, pois agudiza o ouvido que tens aquí un Vas tomar unha polo folella. cu porque é unha intro de putísima nai. É ou non é? É unha intro para a temporada 3 de Parola que dá comezo agora mesmo. Efectivamente, pero con máis ganas, Hai que con máis ganas que nunca, con máis contido, con máis medios, isto é. Eu ganas isto é. teño. Medios Eu temos, tamén. eu non estar mentindo de ningún xeito, A broma é broma, pero non é broma. Ai, claro que sí, ves? Hai que poñelo en Que bucle. pasa? Claro. Ou deixalo máis longo porque nós falamos de carallo, estámonos aclimatando, Claro. non vos preocupedes. Hai que Prova e error. Nesta primeira parte da barallada tiñamos acordado que íamos traer unhas noticias que creo que eu non teño apuntadas, non sei se tú sí. É verdade que tampouco. Para variar un pouco, para variar. Pois a noticia ahora nestes momentos é que ali polos madriles e da Isabel Díaz Ayuso vai establecer confinamentos. Tú que opinas, Martín Sorga, Sí, pero do que ten pasado? bueno, no, dime, perdón. do que ten pasado? Tú que opinas de que Pedrito se le acuse de que ahora está sendo pois está delegando demais nas comunidades autónomas cando lle subían a chepa cando el tiña todo o mando. Tú que opinas? As competencias teñen que estar nas autonomías, vimos aquí quen ten a razón en todo isto. A competencia ten que estar nas autonomías. Vale, empezando por aí. Empezando por aí. Polo menos A na competencia nas autonomías. Que pasa? Que era o que pedía todo o mundo, quería as competencias para mí, Aquí Estado eres un inútil, centralizado, eres un Pedrito, inútil. efectivamente. Pedrito eres Coletas. guapo, pero eres coletas. O casoplón, moito tuido casoplón, pero eso xa quedou xa fai medio ano. Pero claro, unha vez teñen as competencias, papá Estado, ayúdame. Xa de Isabel Díaz, ¿no? Isabel Díaz Ayuso e dos de Ciudadanos, el Ignacio Aguado, xa se sabía que a competencia nese goberno pois non era, que decir, non eran excesivamente competentes, son un goberno que está así un pouco collido polas pinzas. Sí. O malo de todo isto é que o señor Feijóo ten unha fama por las Españas adiante de que é un gestor e un tipo moderado, un tipo de puta madre. É o xestor. É o xestor do Partido Popular. Correcto, Non hai a verdade que sí. Cando a realidade é que Cando é a realidade que ganou as eleccións, o xestor é verdade que a bomba de fumo foi un pouquiño importante. Mira, é que eu a xente pensa que é un ataque ao partido que, bueno, non aquí Que tamén, pero vamos a ser sinceros, a min o que me fastidia moitísimo deso aparte de que Feijóo non é un incompetente no sentido da palabra máis orixinal, porque nas súas competencias tenas por telas intenta que o Estado diga, oye,
eu teño esta competencia, pero dicídeme como levala a cabo, que así un tutorial. Sí. Eu busco un tutorial en YouTube e Pedrito di, bueno, vamos a hacer ahora como la competencia de industria puede ser ejecutada. Vamos a ver. Usted tiene que tener voluntad, primero de todo. Y después decir a los da COA que por favor no se vayan. Pues así Pedrito le di a nuestro compañero Feijóo como ten que ejercer as súas competencias. Claro. Aparte de eso, eu creo que os gobernos de maior insulta en todos os lados son nocivos, porque si ou si acomodaste. Tú és unha persoa que ten tendo o rancho asegurado, 4 legislaturas seguidas, unha maior insulta que fagas o que che dé a gana. Como non te vas a acomodar, como non vas a ser un tipo que lle dá igual todo, que solo dá paseos e di, moi ben, ese centro de salud, pechai aí. En vez de les propias de Hugo Chavera, pécheno. Ese centro de salud, precioso, pechai aí, veña, seguinte, vámonos de aquí. Sí, é verdad. É que sei. Interesantes foron as eleccións, volvemos a un mapa moi similar ao ano que nacemos nós, onde só hai 3 forzas políticas. Unha delas é o BNG, que efectivamente alegro-me de que unha forza forte no Parlamento sexa soberanista, pero a min gustaríame, aparte dun Parlamento sin maiorías absolutas, un Parlamento máis diverso. Outra cousa é que, bueno, a verdad que foron po carallo Podemos, foron po carallo Vox e Ciudadanos. 3 segundos de Podemos, 3 segundos de silencio. Perfecto, grazas. Moi ben. Solo por Podemos tamén. Solo recargamos solo por Podemos. Esquerda Unida e a Nova non. Non. Non, eles de... Solo por Podemos. Foi curioso porque os da Nova fixeron unha campaña totalmente diferenciada dos de Galicia en Común. Quer decir, Galicia en Común xa de por si era un bateburrillo de siglas que, claro, eles destacan moito quenes son, porque lles interesa. E ao ser unha coalición, pois cada un interesa a súa visibilidade. E como ao final todos os relacionan con Podemos, como acabamos de facer nós, sempre se olvida, vaise diluindo de Esquerda Unida ou de a Nova. Entón, pois, seguro que nas negociacións dixeron, mira, nós aquí queremos as siglas teñen que ser Galicia en Común, Podemos, Esquerda Unida, a Nova, Mareas. É de parola. Como xa nos dixeron tamén aí atrás co cambio de imaxe. É de parola, efectivamente. Eu tamén me meto, non se fai falta, eu métome no cotarro. Sí, con tal de chupar do bote, que ahora non o van facer, bueno, eu que sei. E aparte de eso, tamén Vox e Ciudadanos fora. Que lástima. Que lástima. Que lástima. Non sei por qué, pero non nos importa moito. E así está o tema. Aparte de eso, que está pasando que aquí en bueno, Ourense? eso a min ao final o que? Sudamos collós. O que pase máis pala de Lalín, é máis pala de Monforte, é máis pala de... Dame igual. O que me importa é que fixeronlle cousas feas ao noso alcalde. Resume aí, tú entraches do que pasou. Pero tamén o bo home, que pasa? É que, por unha parte, danos moita rabia. Porque é un home que nos dá moita rabia. Sí, Jacob. Pero sí. Por outro lado tamén nos dá pena. Pena e rabia. É que, vamos a ver. Hai sentimentos encontrados. Pero, Gonzalo, que esperabas? Que esperabas? Eso é o primeiro, efectivamente. Decía sempre, prefiero pactar con el diablo si me bueno, a frase eu pactarei co diablo si me dá o ceo pobre. Si me dá o ceo pobre, claro. Pero se estás pactando con o diablo. Pero como non espera xa o home, que o diablo lle faga que o diablo fagalle así con billetitos, fagalle. E o home, claro, está aí con Armando e Armando xa dicindo é que Jacob estánme metendo billetes xa na conta, mira, perdón, que non podo facer nada, favor. estamos metendo sino como as golosinas da abuela, estamos metendo aquí, por favor, Jacob. É que tal cual. E agora o resultado desta feira, pois eu supoño que non dimitirá. Sei que non sai adiante unha moción de censura. Eu penso que non vai dimitir e o que nos queda é un concello. Se estaba mal, pois estaba mal, pero polo menos si, bueno, iba facendo as súas cousiñas. Non me refiro a que che parece ben ou mal, pero tiña aprobados uns presupostos. No, claro, sí, claro. Tiña planes bons ou malos, porque, por exemplo, a xestión da Navidad foi un desastre, a xestión de, bueno, de un montón de cousas, pois foi un desastre. Pero era un concello que estaba movendo. Movíase mal, pero movíase. Pero que agora volvemos á época. Éramos felices. E non sabíamos. Cando había animais por aí medio atosigados entre a xente, había un Belén horrible, o tío salía con risto, éramos felices daquelas e non sabíamos. E agora, pois, a ver que é de nós. Pois a ver, onte reuníronse
que isto, por exemplo, dixen yo meu amigo Eduardo Sevillano da Coruña, dixenlle, mira quen está reunido aquí na cidade de Ourense, que está reunido nada menos. Esta reunión penso que eu non me din conta. Porque eu Pois- estaba no meu retiro espiritual tamén. Pois eso unha tamén reunión no Liceo de Ourense, merece. Ollo. nunha sala moi bonita, de cara á parte de atrás de a Praza Bispo Cesario, non? Sí, a Alameda. A da Alameda, Sí. sí. Era unha reunión entre o PSDG, con Rafa Villarino, o Bloque, co lo narigudo, o Luis Seara, e o PP. Mirei chipague como se había un chiste. sí, pero non no, foi. verdade. E o Pepiño Araujo de Ciudadanos. Ollo. Vaya tres. E había un... Gonzalito non... No, eso, a intención era votalo. Xa, pero non... Non. Porque a veces un sempre se mete onde non o Ah, chama. que se Non, metera, por pois eso, estaría... Pero non, Hubiese non. estado ben, pero non creo. E había claro, estaban sentados nunha mesa un pouco máis grande que esta, para manter os metros, né? Cada un nunha esquina, e había unha cuarta esquina, claro, que estaba a Leira, que puña portavoz Jesús Vázquez, de PP. Supónse que era unha reunión a 4, pero o PP decidiu non participar. Para non facelo tan exagerado, non? Para non facelo tan exagerado. Para disimular un pouco. Claro, pero que salía un titular o outro día, non sei se foi non Praza Pública ou algo así, bueno, que o PP non pode votar a Jácome se non é patando ca esquerda. A esquerda, porque Ciudadanos non lle chega. Ou seja, co PSOE. Porque o Bloque tampouco, si non recurre ao PSOE, non vai recurrir ao Bloque. Non, xa, claro. E entón estaban eles ali falando, non sei que saliu de aí, porque creo que non vin declaración, non vin nada. Pero supónse que se está aí argallando algo. Outra cosa que dé a frutos. A mí xa non me ten que sorprender nada, porque eu, xa cando se proclamou Gonzalo alcalde por esa negociación co PP, xa dixen, antes deso, eu vía o imposible. Dicía, no, o Jácome co PP que vai facer despois de meterlle a merda que lle meteu. Pois aí foi. Ilusos nós, Ilusos nós. Ilusos. E claro, que vas pensar agora? Que o PP e o PSOE non poden pactar. Que eses tres, o BNG e Ciudadanos, que son antítesis. Igual neste concello non tanto, porque o Pepiño, si que é verdad que é un tipo máis moderado, eu creo que un tipo... Un botío. Eu creo que un tipo... Eu voume de pinchos con él. Eu tamén. Sinceramente, Eu voume de creo que pinchos tamén. con Eu Pepiño. creo que é un tipo que te podes entender e tal, que non é a tónica habitual dunha xente de Ciudadanos. Non, a verdade que non. BNG e Ciudadanos entendéndose co PSOE, e aí faltaríalles, vamos a ver, son 9, 10, 11, 12, 13, faltaríanlles, pois, por exemplo, un díscolo de Democracia Ourensana. Que lle sobran, E sobran Que lle díscolos, sobran. no, está claro. Creo que non se Que lle sobran. non se utilizou esa palabra tanto en Ourense a verdade anteriormente, como díscolos. Que é unha palabra bonita tamén. Palabra preciosa, preciosísima. Discóbolo. Pois pois así estamos. Sí, efectivamente. Así Así que non estamos, sabemos non se vai haber moción de censura, se vai haber dimisión, non creo que haxa. Por ahora non No, se dimisión, nomeou, dimisión. saliu hoxe que nomeaba a uns dos científicos que van ao Centro de Inteligencia Artificial, bueno, pero non designou a ninguén máis como concelleiro. A ver que pasa. A verdad que eu creo que a política ourensá é un mundo de carallo. E aparte de todo isto, Ainda máis. por que... Non chegou. No, chegou, pero quero dicir, a raíz de todo isto, por que neste caso eu, por exemplo, estou de parte de Jácome solo neste acontecemento? Bueno, porque ao final a hipocresía, non? Levámola por é unha broma. non me viso con cara defendido, é unha broma. Eu, a ver, estou en da súa parte, pero tamén non me refiro a defendelo como unha bandeira de Jácome. No, xa. Decir, coño, que ya liaron. Pero é que claro, ao final é... que Cona que te buscou... pariu, que esperabas? Vale. Que esperabas? Pero ainda así, é que non podemos deixar que o tipo que está manejando isto, que sabemos quen é, lle temos un respeto grandísimo. E cada vez máis, E cada vez máis. Que cada vez parece que ten máis poder, o tío. Sí, pois que vaya facendo que a provincia o que lle dá a gana. Sí. Un pouquiño. Sí. Entón, pois ese é o punto polo que eu estou de acordo con ele. Entón, Non sei, sí, aí estamos. Estamos ou deberíamos estar todos de acordo. Por qué? Pois hai evidencias de que tamén o tipo non é que foxe discreto, foi discretísimo neste mesmo brao, unha recuperación que é como dixeron os titulares das alcaldías de Castelo de Miño, de Viana do Bolo, e non sei se algún puebliño máis, algún concello máis, Algún penso que sí. onde o PP conseguía acadaba a alcaldía grazas a
pois, non díscolos, porque neste caso non eran díscolos, pero sí tránsfugas, Non díscolos, pero, bueno, se modás semodás do eu- PSOE, que son xente que quizáis se rumorea Solta, sí. está recibindo É sabido. un sueldo Ui, de onde? por Por que? ir ao Concello a decir, a sentarse cos do PSOE que ten ao lado e dicirlle, pois sí, ahora eu teño un casoplón de puta nai. En Castelo de Miño, cuidado, En zona Castelo de Miño, bonita. no, sí, Zona bonita, Castelo de Miño. Pouca Tamén broma. me fago eu do PP, Pois efectivamente, así está o tema. Pois sí. A verdade é que volcase, como volcase todo o mundo para que fagámonos contido. E agora temos Hai no leválo que a cabo. agradecer, hai no que agradecer. no que Pois nos agradecer. próximos días eu farei a miña sección, que é a sección do inicio que tal, intentei desgranar un pouco o tema e, como sempre, aquí barallar sobre o noso futuro, aquí nesta provincia que pinta- é el próximo Silicon Valley, Eche unha risa. Sí, a verdade é que é mellor rir. É mellor rir porque- que botarse a chorar. Sí. Bueno, aparte deso, estamos ca volta ao cole, que parece que o Martín Sorga dicía antes off the record que La vuelta al cole. non ten moita gana de La vuelta al volver cole. No, non teño ganas de telecole. Como recuperou o que lle estaba dicindo. Chegou ya, se refiere a isto, el chiste. Non teño ganas, é que non teño ganas de Veña. non teño ganas de telecole. Por que non tes ganado o telecole, É que- Martín? Non teño ganas de telecole, está todo moi mal, non teño ganas. Pero é telecole. Se está todo moi mal, Eu sí, eu para a semana que ven, hoxe, por fin, dixeron, por fin, sei como carallo vou estudar na U Vigo, aquí no Na U campus Vigo, da Auga de ai. Ourense. moita auga, O pero meu pouco grao sexo, en xeografía e historia. Moitísima Madre de auga. Dios. Pois sí, pois ao final, pois entre as matrículas tal e cual, e que nas aulas polo distanciamento dun 1,5 metro, ten que haber 12 alumnos por aula. E bueno, había que facer grupos porque éramos 20 e tantos, non recordo. Sí. E eu, pois, como vou Martín Sorga, estou sempre ao final da lista e eu xa evidenciaba un segundo grupo, un grupo B, e eu estou no grupo B. Polo tanto, a semana que ven é a semana de iniciación ao terceiro ano deste grau. Correcto. Ujú. E tócame, pois, fazer o telecole. Non é ali o telecole, pero... Que perezote. Eu este ano só teño que entregar o TFG e rascar o carallo. Por ahora, se non me sale Por a mí un ahora, treino de bueno. traballo, aquí No, tedes o meu contacto, bueno, non vai salir porque non penso editar isto, pero bueno. Non, pero, bueno. Tedes o meu Igual que falamos mal do PP, tamén falamos ben se fai falta, Efectivamente. O rapaz vaiche limpar para Castelo de Miño, vou facer o que faga falta, vou facer uns vídeos corporativos de puta nai. Efectivamente. Pois, Véxome perfectamente capacitado. xa está. E iso, si que pasamos a... É así. É a miña sección agora. Sí, Eh, veste capacitado. Eu tiña pensado facer, non vou mentir, tiña unha sección máis currada Ujú. que non desvelarei, porque, bueno, non desvelarei, No, no, pero quedoume un pouco atrasada e teño que actualizala. Entón xa farei. Non? Claro, que nós aquí viñemos de improvisto como hai que vir, porque senón non se empeza nunca. Non se empeza nunca. Entón, pois aquí hai que estamos. vir un día e tal. Vouche facer un pequeno xogo. Adiante, pero Un vamos xogo con sintonía, que, non? Sí, pero é por adiantar un pouquiño, vouche facer un xogo Vale. que pode chegar a ter premio. Así? Sí. Vou sacando o dedo para pôr a música. Bueno, pero pois pode vamos chegar. ca sección de Martín Sorga que se chama Ti saberás, porque eu, dende logo, non. Correcto. Pois é así. Bueno, Echa así. está claro. Así que un musiquiña xoguiño, non? Dubstep sin copyright, moloucho. Un poquito, sí. Moloucho dubstep sin copyright. A Bueno, ver. pois, que che traio aquí? Dentro do meu ti saberás, Ajá. porque eu non, Ti saberás por que eu non? ten un pequeno nome que acertar do sitio ou é que che traio aquí?
Que che traio aquí? Un super quiz que che vou romper a cabeza. ese era o nome do xogo. Sí, sí, sí. Como, sí, como? sí. Repite. Acertar do sitio, ou. Acertar do sitio. Acertar do sitio, sí. Veña, a ver. E efectivamente, temos, Que temos? querido amigo Iván, Sí. pequenas localidades, moi pequenas. Estamos Pequenas, falando de non vou pequenas mirar. aldeas, de bueno, Pequenas, sí. sí, que non grandes poboacións, Vale. que todo o mundo sabe, inda que non sepa con exactitud de onde, Me podría localizar. que pero no. pode recoñecer, pois, tal provincia, vale. Teño que saber a provincia de ese pobo. Sí, sí, é Esa solo aldea. provincia, solo provincia. Aldea, Temos ese lugar, 10. esa vila. 10 pequenas aldeas, Pequeninas. pequenas localidades, temos, se non me falla a cabeza, 3 de Ourense, Ajá. 3 de Lugo, Sí. 2 de Coruña e 2 de Pontevedra. Vale. A priori unha poderías acertala con Unha de cantas Unha de 10. 3, 6. No. Eu penso que 5 estaría ben, pero non creo, Non crees que as non acertes? creo que as acertes, Vale. pero unha deberías poder acertala. Veña. Se acertas 5, Veña. pois ao final deste primeiro programa da tempada 3, tes premio. Que xoguen connosco a ver que digan nos comentarios ou en Twitter onde queiran cantas acertaron. Si podedes ir tirando vos tamén, non, a Os- ver, non tirar de cabeza, non tirar de jogle, porque así non te claro, graza. no, Non xogade tirar de connosco, maps, xogade connosco. porque non. Que digan despois cantas acertaron e cales, xa está. Quer decir, Ningunha, podedes decir ningunha. Podedes dicir ningunha. Ningunha E e eu non xa pasa vou aí aos comentarios. Palurdo. Sí. E non pasa nada. Comezamos. veña. A ver, a primeira Sí. primeira Podes pequena ter- non tes- localidade. Non tes unha sintonía así de xogo. No, a verdade é que podía ter, pero a verdade é que non, pois hai que ir tendo, non vale, caí. hai que ir mirando, veña, dale. En primeiro lugar topámonos con Vicedo. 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 A que che... Vicedo soname a min Ourense. O Vicedo. Vicedo. Sona che a Ourense. A min soname a Ourense. Ourense ou a zona sur de Lugo, pode ser. Non sei, vou dicir Ourense. Seguro? Eu creo que sí, a min soname que non está tan longe de... Ou sí, vai que non sei. Os nomes a veces bailan tanto. Eu creo que Ourense. Pois... Vou marcando aquí en Vicedo que está errado. Amigo. Porque Pero non- vostede estaba acertando, era en Lugo. Non recordo se era o sur, pero era en Lugo. O Vicedo. Bueno. Pero non pasa nada, isto é dinamismo. Ok, dinamismo. ok. O seguinte. Adiante. E de Vicedo, onde imos? A Vila de Suso. Onde é Vila de Suso, Iván? Hostia, Coméntame onde é Vila de Suso. Vila de Suso, eso parece... Soname Ah. a Coruña. Non. Non, É de Costa, pero non é Coruña. é Pontevedra. É O Mariña. Pontevedra, é É Pontevedra. Agora imos a unha que debería saber. Porque Xa- de Vila de Suso ímonos a Meamán. Meamán. O home que mexa. O home que mexa. Onde é Home- Meamán? Home que mexa. Vou decir Coruña outra vez. Este debería ser Sinxela, Meamán, Coruña, seguro. Segurísimo. Que a mí tamén me sona. É que sonar por sonar, claro que sonan. Claro, sí. Pero que temos unha toponimia tan rica É aquí na nosa Galicia. riquísima, Meamán. Non, non te vexo eu chegando aos tres. No, creo que a Coruña. É Ourense, amigo. É Ourense. Joder. É que hilar moi fino, vaya xogo, me cago na conta. E buscáchelo agora. Bueno, cerca de Baños de Molo. Buscáchelo No, agora. esta estaba preparada tamén de... Pois de Meamán, se che parece ben, imos á beira do río. A beira do río. Sí, a beira do río. A que se chama así? A beira do río, imos á beira do río. A beira do río. A ver, aí... A ver, en Galicia hai un gran río. Sí, pero Tes- será por ríos. Un gran río No, tamén, pero o Xile é un gran río tamén. Un gran río. O noso río, o noso gran río. Entón, tes... Bueno, A beira do río. Por Beira do río. En Lugo. pois moi ben. Veña aí Pois unha. moi ben, sí señor. Toma un tic. Pois da beira do río, que te vexo moi arribiña, Veña. imos a Parada. A parada. Non Parada, a Parada. E esta é a que eu de primeiras pensaba que era un acerto, xa de primeiras. A Parada. Pensabas que era un acerto meu? Parada. A Parada. A parada. A Parada. Todo xunto, no? Ou a Non, parada? a Parada, a Parada. A parada. Insisto, non quero meter presión, pero esta era das que tiña claro que ibas a acertar. Hostia, que parada tamén hai unha parada... A ver, a ver, a ver. Hai a de Piñor, pero eso é un nome a parada de Piñor. Pois o mellor pode ser o Google Maps liándome un pouco.
Pois veña, Ourense. Ourense, a parada de Piñor. Pois claro que sí, A parada, claro que moi sí. ben, moi ben. Que me comín o de Piñor, comín o no- de Piñor, pero esto me sabe. no Concello de Esto me Barbadas. sabe. Correctamente, sí señor, pois da parada ímonos a Cerdido, se che parece ben. Cerdido. Cerdido. Eso eu creo que é Pontevedra. Pensa outra vez, por si acaso. Sí, Sí, Cerdido. mas me dá unha segunda oportunidade. Na mesma provincia hai un nome bastante parecido, bueno, Sí, eu queimaduras de tercer grado. Eso é unha pista. Sí, unha Queimaduras- pista, vamos, que se non acertas. a En provincia. Cerdido. Claro, pois será Ourense. Non? Mm. Queimaduras de tercer grado. Dixi xa unha segunda oportunidade, claro. Dixenche nome parecido de Cerdido, Cerceda, onde está o Aquapar, queimaduras de Martín Salva de tercer grado, Cerceda, provincia Aquapar. da Coruña. Vale, vale. Bueno, de vale. momento non vas mal, Levo non vas mal. dous. Non vas mal, levas Un dous. con axuda, bueno. Levas dous. É que un xogo... Bueno, pois se non che importa, imos a Torroña. A Torroña? A Torroña, sí. Da Coruña. Torroña, seguro. Como que pero vamos a ver, por favor. Son 4 provincias, non hai tantas probabilidades de que acabe tantis. Pois sí, a verdade que A Torroña. veches números de Cagala, a Torroña. Bueno, outra oportunidade tes, porque é un xogo difícil. Lugo. Tampouco. É dicir Pontevedra. Pois veña, ponte pedra, douche por boa. Darme por Doulle por válida, boa solo porque, por ir porque descartando. escoitei o pensamento. Bueno, pois quédanos 3. Dalle. Quédanos No, tres. o xogo está gustando, malo que... Dinamismo. Imos a Biduído. A ver onde é. Viduído. Onde é Biduído? Pode ser máis cerca, máis longe. De costa, de interior. Viduído. Un pequeno regato ou non. Sóname unha zona... Unha zona de Unha zona de comarca de Bergantiños. Bergantiños. Entón estaríamos falando da Coruña. Estaremos falando da provincia da Coruña. Pois non me lembro de Bergantiños, pero da Coruña sí. Mira, Sí. mira o que che vou decir. Moi Viduído. ben. Mazaricos, pode ser. Non teño No. nin puta idea. Non Bueno, ter- ten 1, 2, 3, 4. E quedanche 2 Bueno, para o premio. podía ser peor. Unha Está de... moi ben, Hai dúas que son axudadas. Unha pequena axudiña, pero tamén queríate ver a ti. Queríate ver a ti. Porque tú estás falando moito e queríate ver a ti. Estás rindo moito aí, tumbado Sí, na cama, sí, escoitando. sí. Ou tumbada. Puto payaso. Ou payasa, que tamén. Veña. Bueno, pois vou deixar a épica A épica. para a última. Veña. E vou che preguntar se sabes onde é Adelán. Adelán. Adelán e Lugo. Adelán e Lugo. Pois home, non che vou dicir que non. Adelán e Adelán ou Lugo. Adelán Me e caguen, Lugo. ya, está aí. As probabilidades ao O, final. o aprobado xa tes. O premio telo. Ahora hai que ir por un bien. Un bien. Un 6, non? Sí. Entón, de último, Veña. como non podía ser menos, imos a Campo Becerros. Hostia. Campo Becerros. Campo Que sei Becerros. que, pois, pola súa historia é un campo no que habitualmente Había becerros, non? Por o que sexa, pois eso seguramente haberá. é... Se Feijó non fixo cousas malas, En Pontevedra. Bueno, Non. pois quedamos co 5, non pasa Quedamos nada. co 5. Un aprobado. É En que Pontevedra, a ver, sendo o peche pero non miraches datos de ningún nin que sexa Non, interesante. non datos non, porque tampouco vou facer un programa só de Non está interesante. acertar do sitio ou. Había que intentar dar pistas. Pero sí, no próximo. Na Porque próxima. gustou má sección, No, a vos está ben, tamén, está a vos ben. tamén. É que Sublime a máis sección. será Vou por, recortar, será por toponimia vou recortar para facer de un- 10, fago mellor a metade, pero con algún datiño máis. para fazer este concurso. Eu creo que temos O que? nomes Bueno, abondo. bueno. nomes abondo. Así que, bueno, vamos a ir ao final, non? Xa que esta foi a túa sección a día de hoxe. Ajá. Chegou ben, eu creo que estuvo moi Está ben. ben, bo Foi un traballo. 5 co levei. Bo traballo. Vamos a nosa derradeira sección en todos os programas que Que imos recomendar? Un claro, pouquiño. claro, é a recomendar. sección Pois pois esta na xente ao final que leva desde cando? Abril. Abril sen así. a xente Dende abril así, a xente tapando os ollos que dicindo- escoito. Claro, por eso surdiu esta a proposta do Xabarín en galego porque que non tiñan onde recurrir. Efectivamente, pero xa estamos nós aquí. Xa está. Así que o Xabarín pode ir tomar por Xa eso. Aquí chegamos nós co franquismo galego que non é outra cousa que a sección na que impoñemos o galego Porque isto recomendando. efectivamente, porque isto cambiaría. Contido en Pero galego. o franquismo galego, Sigue aquí. aquí está. Amiguismo moderado, tomar polo cu. Ujú. Pero o franquismo galego sigue connosco. Así que cando queiras, Martín, Sí, sí, eu xa se está escoitando, de feito, é un pouco feng shui, non? alá Un vamos. pouco feng shui.
Bueno. Vamos collendo... Está... Vas collendo o callo de... Sí, ao final isto é... Bueno, Martín, Pois tú traes sí, algo. Eu debes traer, traeche cousiñas. ¿no? Adiante. Traeche un poquiño variedade. Veña. A verdade é que esta, a primeira, Sí. queda un pouco xa, bueno, non quedaba como un pouquiño o temiña do verán, non? Para TVG, para, bueno, que sonaban nas ráfagas, non? Que tela na cabeciña. Toda a maxia Pois, está pois, dentro. a maxia está en ti. De Rocío Recoméndala. Varela. Sí, recomendo, porque ao final meteuseme na cachola. Meteuseme na cachola. Teño E que é dicir certo que non che gusta. Eu que Non che gusta. mandei unha canción, non me acollo o que decir, que porque non fixemos videoclip, chegamos a hacer videoclip, pero bueno, aparte deso, enteira non me gusta. Non che gusta. Eu Gusta, hai outra recomendo- que non sei se foi deste concurso ou non, que é da Galega, un canal xenial, non sei como era. Ven a Galega, unha canle sen igual, onde pasará xenial. Pero esa tamén ten sonado por aí. Claro, pero creo que non sei se era deste concurso. Pero non sería Collerona non porque era sería chula non sería do ou concurso. por non sei, pois esa gustou. Sería calquer familiar de calquer cousa. Bueno, digo, pois a mira, máis está en ti, Sí, recomendo a de Rocío Varela, que foi gañadora de Recantos. Hace recantos, sí. Efectivamente. Por que a recomendo? Sí. Porque, oye, ao final ti se escoitas, de feito, a primeira vez que a escoitei pensei que era mítica americanada, pop ou inglesa. E por qué? Porque, home, tamén está bo ter produtos que nos diferencien e ter produtos propios, pero cousiñas que sonen, cousiñas... non me sai a palabra, sácame. Un reggaetón e un galego. No, pero non é só o reggaetón, algo Sí, un... que sone a máis comercial, pois tamén. O por mainstream ter. galego ten que Sí, existir. por ter, tamén ten que existir, claro, efectivamente. Que máis teño? Bueno, Ates máis, me cago. pois de musiquiña, no, bueno, son... No, adiante. Ahora teño tamén unha canle de YouTube Ah. que topei no verán, Eu topei varias. que ao mellor pensamos na mesma, pode ser que sí. Moita xente coñecerá xa, pero estou falando de Laranxeta. Non, sóname, pero xa non... Sónache, pero non é teño que tan tiñas presente. pensada. No. En resumo, que teño visto algún vídeo, a verdad, a min resulta entretidos. É unha rapaza que non é de Chandrexa de Queixa, nin é de Vilar de Vos, nin de Vilalba, nin... Non. É unha rapaza de Valencia. Sí, xa sei. Se non recordo mal, penso que por un amigo, pois comezou a interesarse no idioma e aprendeu, non? Mis dieces. A verdade que... E dende ali, dende Valencia, Non. Se Non. non me falla tampouco a cabeza, penso que vive en Alemania. a la carallo. Entón, pois mira, contido en galego feito por unha rapaza de Valencia que, Vive en mira, Alemaña. A min emocioname. Estás a min- cabagoiña. A min emocioname. Que o digo de broma, pero non o digo de broma No, tampouco. está precioso, é bonito. Interese polo noso idioma. Eso é interés total. Ademais, facer unha canal de E se YouTube con mande a vídeos... facer de feito en Twitter penso que escribe sempre en galego tamén. Así que Pois non sei. Xa Por ponemos a por Laranxeta- Twitter, eso, @laranxeta e mola. Ahora vou eu. E Vale, perdón. non me queda un pouquiño porque a ti gustache ler. A ti gustache ler. A mí sí. A todo o mundo lle gusta ler. Bueno, depende. Sobre todo, o que máis nos gusta a todos é ir comprar. Os otakus non Ou non. Bueno, os otakus lle dan polo cu. Pero, non, respeto. Pero ir comprar. A satisfacción de escoller libros e despois apilalos, Son preciosos, sí. que despois empezas este, outro, e non acaba ningún. Pois está moi ben. Hai que fomentar a lectura. E como fomentamos a lectura? Ca feira do libro antigo e da Ocasión de Galicia. Ajá. Que de todos os anos, Iván, Repita a feira, porque estuvo así un pouco lonxe feira do libro. do libro antigo e de Ocasión de Galicia. Que todos os anos, se tiras de memoria, na Rúa do Paseo ves casetas, Sí. ou nestes últimos anos que se empezaron a por ao longo da Alameda. As casetiñas. Sí. É que ata o 20 de... Se subimos isto antes de que sexa o 20 deste mes, están en Lugo, e a partir do... A partir do 22 ata o 4 de outubro, pois están en Ourense. Así que pois é unha boa opción para mercar libros que ao mellor xa están descatalogados, pero que son libros top, en galego mellor, e a un prezo pois bastante... Esos catalogados. Pois hai algún que está Ujú. buscando o que está descatalogado que me interesaba ter. Pois xa sabes, de Hai que ir nada, ali a Lugo, de paseo. nada. Ahora vou eu, déxame que vai eu. Correcto, sí, Hai que moito recomendei. Ves moitas recomendacións despois un día non tes. Moito recomendei. Pois eu recomendo este libriño
que comprei nunha librería Nobel de Pontevedra. As librerías Nobel gustame moito, máis que teño unha sección de galego moi nutrida, que, por exemplo, Carrefour pois non ten, por ter en galego ten igual 2 libros. E é un libro sobre pois, un tema que tamén está de moda, porque ca pandemia todo está de moda, o que é a conciliación familiar. Bueno, a vida dunha muller estándar, normal, unha muller de a pé, a súa maneira de plantexarse a vida, de vivila, de sentirse tamén, bueno, discriminada un pouco, tratada diferente no traballo, despois ver que se frustra por non ter a relación cos fillos que lle gustaría ter, ou igual que non ten a vida que lle gustaría ter. Bueno, é un relato que igual se fai un pouco monótono por eso mesmo, porque é dunha vida cotía, pero dunha muller de mediana edad, ten 37 anos, pon aquí, que trata dos seus pensamentos, das súas vivencias, e realmente colle interese un avanza, hai momentos que é un pouco monótono, pero a min o final, a review final, a min gustoume. Xa le facendo un spoiler aquí, a verdad que... No, falo da sobre moraleja do final, a min gustoume. É un libro que me gusta, ao lado do que dormes, de María Canosa, que é a rapaza, bueno, a muller máis ben, porque a rapaza non sei se é, non lle sei a edad, que creo que por aquí, porque do 78, pois é muller, non? Son 30, 42 anos. Bueno, unha edad ben levada, sí. Pero que é a que sale nos de Cifras e Letras, ou agora que non me acordo como se chama, Verbas van, pois é a que está co físico, que é un pouco Jorge Mira. O Mira, que é un pouco flipado. Un pouco flipado, Jorge Pois Mira, desde aquí que nos ves. Esta rapaza, María Canosa, que tamén está con ela aclarando as dúbidas e tal. Pois ten moito máis libros tamén, é moi prolífica bibliográficamente, entón pois Pois non sabía eu. Este tamén é interesante. A máis tamén me gustou porque a min que digo que queiran, pero a min os libros tamén me chaman moito pola portada. Dentro dos diseños que teñen moitos libros en galego que son feos, por exemplo, de Fariña en galego é feísimo, tamén é de Xerais. Esta colección me parece elegante, bonita. E ainda teño outro que estou lendo que é moito máis bonito todavía. Entón, pois tamén me gusta. Pois aí está. É textura chula e tal. Bueno, pois aí está, ao lado do que dormes de María Libros. Canosa. Aí tedes. Aí está. Libros, feira do libro, musiquiña así tirando máis pouco comercial, unha nova youtuber. Quedou bo día, ao final quedou bo día. Quedou bo programa, estamos aclimatándonos esta nova dinámica, bueno. Pero ben ou non? Home, realización en directo, hai que estar máis o tal, pero bueno. Pois di Martín onde nos poden atopar. Onde nos poden atopar? En primeiro, bueno, na rúa Doutor Fleming. Doutor Fleming número 3. Eu non teño problema en dicir a miña calle, pero non me dá puta gana. En Twitter, non? @de_parola. Moi ben. En Twitter. Sinxelo, rápido, fácil. En Spotify, se lles amarga buscar de Parola, porque, oh, Dios, que ocupados estamos. Tedes os links no Twitter, ides ao Twitter e no Twitter tedes todo. Tedes o canal de YouTube, tedes o Spotify, tedes iVoox. Tedes iVoox tamén. Non hai que xente de desprecialo. Queremos vos moito. Nada máis. E foi o primeiro. Pois aí estamos. Así que comeza a temporada 3 de Parola. Nos estamos con ilusión, a máis que eu creo que isto pues, vamos a sacar programas como chourizos. A verdade que isto está preparado para tirar, aproveite. Gracias. Para tirar bastante, sí. Moi ben, Martín, pois vamos alá. Pois nada, despedimos o programa de hoxe. Sí. Moi ben. Dedico o vindeiro programa aquí en De Parola.